Botouse o tempo enriba un pouquiño, por eso vou pasar sin máis preámbulo a facer unha videoconferencia co ilustrador da portada do libro, Antón Vidal, que foi, como ben vos digo, o ilustrador da portada. Vamos entón a intentar a conectar con el. Podes proceder á intervención. Moi ben. Mira, como non podía estar aí hoxe, pois paréceme boa idea recitar un poema da vida nas terras de Antón, así que vou recitar un que creo que vai ben desde outro lado do mar que estou. Escoitádesme ben? Sí. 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 Sí? Bueno, vou recitar, vale? Moi ben. Chámase Terra Baleira. De onde vén o vento? De onde vén o mar que zumba en galego e me canta? Ei regresei. Ti que non poideches teus ollos pousar na terra partida que te fixo emigrante. E neses campanarios que te fan lembrar o golpe do valado mazo secular. Terra que se ergue por riba do mar, por sempre en Galiza escoito o teu cantar. Benvidos galegos da outra ourela do mar. Bueno, espero que vos gustara e seguirei disfrutando da velada. Aquí xa casi é noite, custoume ler porque sai pouca luz. Déixovos cunha vista do Canal Grande e un saúdo, unha aperta. Chao. Cume de leña mollada, son de toxos que chisporrean, mentres o lume danza, sentado estou na lareira. Fóra miúdo chovendo, arumia herba e terra fresca, adentro cos meus pensamentos, da cor do soño, roxo e fresa. Entre fume e viño poido ollar a miña meiga bruxa de ollos castaños, doce falar e zalameira, fume que mollas meus ollos, sal o vento e dille a ela que se meu ollar brilla non é do viño e quero vela. Filla do vento, a M. Acouga, vento do outono, acouga, vento nordés, vento que abres as portas, vento que ves do revés. Dame 3 días e unha noite, se pode ser, muller, filla do vento, muller que eu quero querer. Emi é meu ceo escuro, Emi é choiva e calor, Emi é filla do vento, Emi é soño de amor. Ceo lusco e fusco, ceo por nacer, aluma o meu camiño que deseando por quinta vez. Dime, onde está a fonte da auga que hei beber? Muller, filla do vento, muller que eu quero querer.